Que deixámolo en paz, veo. A dirección deste programa quer deixar constancia de que o consumo excesivo de drogas pode levar a terribles danos corporais. ¡Hala! E agora, abandoade o tedio das vosas aburridas vidas, porque está a piques de comezar unha trepidante aventura do noso superheroe nacional, o Capitán Xezeta! Capitán Xezeta, unha nova catástrofe ecolóxica ameaza o país. Ven un furacán, o furacán máis grande que coñeceu o mundo. Que vai facer, capitán? Xirarei como a roda do muiño, Xirarei nas tuas augas de muller. Gracias, capitán, problema solucionado. Iso, a xirar. Onde xa outra, Marcelino? Polo sombreiro de Castelao! Semellaba que os días da Galiza estaban contados, pero o país salvouse unha vez máis grazas á milagrosa intervención do Capitán Xezeta! Estou farta que os meus compañeiros de piso se coman a comida que deixo na neveira. Que podo facer? Moi sinxelo! Faite vegetariana! As verduras, froitas e comidas xa en xeral son un repelente perfecto para os gorróns domésticos. Ao día seguinte, Criterio, non funciona. Os meus compañeros de piso son tan miserables que, aínda que non lles gustes, seguen comendo a comida. pois logo pasemos ao plan, ben? A próxima vez que gardes comida, bota no tupper un lapo ben verde e fermoso. Iso é. Moi ben, moi ben.
Ti pensas que así deixarán de roubarme a comida? Pois, seguramente non. Pero pensa no que te va a rir. Ai, gracias, Criterio. Isto compensou todo. E recordade, amiguiños, a vinganza é un prato que se serve frío. Ata o próximo programa. Atención! Estades listos para unha descarga de pura adrenalina? Pois preparadevos, porque chegan as excitantes aventuras do superheroe do país, o Capitán Xezeta! Capitán Xezeta, a xuventude galega está perdidiña. A maldita cocaína fai estragos nos nosos mozos. Como podemos salvalos, capitán? Capitán? En Terra de Lobos ou veamos todos. Ah, claro. Vostede saberá. Tampouco era por criticar, Fai de unhas trescas, Marcelino! Oi, paisanos, case non o contamos, Pero unha vez máis o país está salvado gracias a o Capitán Xezeta! Adrián Brandán, estudante e revolucionario. Os mozos e mozas galegos reivindicamos o dereito a facer cos nosos corpos o que mellor nos parece. E, por conseguinte, a vivir unha sexualidade plena, sen o peso dos tabús impostos pola hipócrita moralidade católica. É por iso que exiximos, de xeito pacífico, máis enérxico, o dereito a manter relacións sexuais de xeito san, desenfadado e sen compromiso. Que plasta de tío. Que non me vou enrollar contigo, friki. Fascista! Cago en Dios. Que me mandaría a mí mandarlo a Santiago. Home, a min gusta beberlle un viño. Pero eso das drogas, nin probalo, Eu fumo canuto, sí, pero polo menos non son un farlopeiro deses. Vale, eu meterei coca. Pero mellor iso que andar xogando con pirulas e tripis que che foden o coco. Vale, sí. Doume cañita nas findes, que pasa? Me lo meto todito. Pero ollo, que non son unha yonki, O jaco, nin tocalo. Vale. Bebo. Fumo porros. Me meto rayas. Tomo tripis. Tomo pegamento. O bo das drogas é que sempre hai alguén que está peor que a ti. Tomo pirulas. Estoy enganchada al jaco. Pero por lo menos non veo Sálvame. Bueno, ahora ya vamos a aclarar de una vez por todas porque el público de Valladolid se lo merece. Por favor, Belén. O que? A mí non me miredes, Eu estou facendo zapping que logo hai un documental de Mao Zedong. ¿Por qué no sales a fumarte un cigarrillo? ¿Y si vamos a Sanjenjo? Oh, es que ahí huele todo como a pescado. ¿Ibiza? No sé, tía, es que desde que ir en avión es tan barato está lleno de gentuza. Aún si pusieran el AVE... Ei, rapaces, buscando un plan para as vacacións? Que non estades xa aburridos de tanta praia, mariscadas e discotecas? Por que non vivir unha experiencia máis espiritual? Un desafío pro corpo e a mente, un camiño máxico cheo de aventuras. Referímonos, por suposto, ao Camiño Jacobeo. Veña, a que esperades? Poñedes xa o chándal. O Camiño Jacobeo percorre todos os lugares que forman a historia viva do Jaco. Caranza, Penamoa, Vite, Ovao. Viviredes
centos de divertidas anécdotas cos vosos compañeiros de viaxe. Achanta, que yo no te tangué nada. Saborearedes durante os descansos a gastronomía da zona. E aínda que a dureza do camiño se faga excesiva pros que están menos en forma, todas as dificultades se esquecerán cando vexades a fin a Cidade Santa. Camiño Jacobeo, unha experiencia inolvidable. Jacobeo, Jaco quiero. E eu tamén. Sí, eu tamén. Adrián Brandán, estudante e revolucionario. A mocidade galega debe ser solidaria. Non podemos consentir que en pleno século XXI, case 100 anos despois da Revolución de Outubro, seguen existindo unhas desigualdades tan brutais no reparto dos bens. É un asunto demasiado grave para deixalo quedar en palabrería. Debemos pasar a acción e predicar co exemplo. É por iso que exiximos de xeito pacífico, máis enérxico, que aqueles que teñen moito repartan con aqueles que non teñen nada. Joder, Adrián, se caes un tiro pídelo con máis xente a punto. Home, se insistides, avante! Sabes, despois do lavado do estómago, deme por cavilar. É o que ten que che metan un tubo pola boca e outro polo cu, que che fai pensar. Eu creo que nos veo ben este empacho. Acabaron as drogas para nós. Aí estamos. Sen estupefacientes, ves a vida de outro xeito, con máis claridade. Xa che digo, creo que nunca me sentira tan esperto. Ala, pon a tele, a ver que nos estivemos a perder. E un mes máis subo para o xuvenil. A inflación, a luz, en fin, todo menos o Celta. Hai nos que non aprenden. A dirección deste programa quere deixar constancia de que o non consumo de ningunha droga, visto como vai o país, pode provocar terribles danos mentais. Así que, para conservar a saúde tanto física como mental, non saímos do lixo recomenda a todos os habitantes do país que se droguen, pero con sentidiño. ¡Ata o próximo programa! Non saímos do lixo.